miércoles 29 a las 10 de la mañana, tertulia moderada por José Luis Reboredo sobre el Pazo y lo que pide la ACB para la próxima temporada del Club Baloncesto Breogán, con Braulio González, Cadramón, Rubén Arroyo, Efrén Castro, Alfonso Orol, Quique Rozas y Jorge Bustos. Lo puede seguir en 7 Global Televisión. Ola, bo día. O deporte, sin dúbida, o fío de unión dos nosos tertulianos do día de hoxe. Nalgún caso, co básquet, noutros o fútbol, o atletismo e o vólei. Sen dúbida, son persoas do mundo do deporte. Os seus cargos actuais, como representantes da veciñanza lucense, desempeñando o seu traballo no senso da política tanto no Concello, Deputación e Xunta, convídanos a unha máis que interesante tertulia para abordar as inquietudes do noso deporte, a finais deste mes, no mes de maio de 2024. Abordaremos o tema de instalacións deportivas na nosa cidade e, sobre todo, o presente e futuro do Pazo inaugurado en setembro do 1992, do que moito estáse a falar tanto nos medios de comunicación, redes sociais e na rúa, e non só os iaeiros do Breogán en sino, senón a nivel galego e constato que tamén a nivel nacional. Agradecer a cobertura dispensada por 7 Global para que esta tertulia chegue a todos os recunchos de Galicia. Tamén mandar unha aperta a todos que neste istre está desvendo esta tertulia para chegar ou intentar chegar a un punto de encontro, de responsabilidade e de man tendida entre todas as institucións no día de hoxe. Todos e xente de deporte, penso que conseguiremoslo. E paso a presentar a todos os tertulianos o primeiro Braulio González Baleiro, testigo en primerísima persoa da construción do Pazo no ano 1992. Moi boas, Braulio, que tal, como estás? Moi ben, encantado de estar con todos vosotros. Como digo aquí, isto non é unha pelea, como dicen onte na radio tampouco, pero vou presentar deste xeito. Polo BNG temos o primeiro tenente alcalde de Lugo, Rubén Arroxo. Moi boas, Rubén. Hola, moi boas e moitas gracias por convidarme a esta tertulia. Un placer. Hai que mellorar o 3.55 cando se poda, Hai que estar aí. Sí, hai que seguir. Efrén Castro, vicepresidente da Diputación Provincial de Lugo, coñecido tamén por todos vostedes. Moi boa tarde. Hola, moi boa tarde. Parabéns por a iniciativa que ha saído un debate moi interesante. Eu penso que va a ser moi enriquecedor tamén. Polo PSOE, sigo dicindo que isto non é un combate de boxeo, polo PSOE, Alfonso Orol Castro, asesor da alcaldía e tamén membro do Consello de Administración de Breogán. Hola, Alfonso, moi boas. Moi boas, que tal? Encantado de estar aquí con todos vos e de poder aportar un graiño de area neste tema. Jorge Bustos, concelleiro de Xuventude e Deportes do Concello de Lugo e, por certo, moita sorte no Campeonato de España de vólei. Moi boas tardes, Jorge. Hola, boas tardes a todos. Moitas gracias por a invitación. Aproveito para saudar a todos os meus compañeiros. Nada, un placer estar aquí sentado con todos vos. E temos o placer tamén de recibir a Manolo Cadramón, xefe do Servicio Provincial de Deportes da Xunta de Galicia. Moi boas, Manolo, como estás? Boas tardes a todos, moitas gracias por esta iniciativa. Enrique Rozas, Quique Rozas, concelleiro da nosa cidade, cunha longa historia no Patronato de Deportes que dirixiu e tamén no básquet como presidente do Colexio de Árbitros nunha época bastante complexa. É unha longa trayectoria tamén nese senso, pero como propio árbitro tamén. Moi boa tarde, Quique, que tal? Como estás? Un placer. Hola, buenas tardes y saludos a todos. Y directivo del Breogán también, en una época y en una temporada ciaga para el baloncesto lucense, pero que bueno, que afortunadamente recuperamos y volvemos a estar donde realmente nos corresponde, ¿no? Adiantaches o terreo, pero xa queda dito, foi directivo do Club Baloncesto Breogán. Braulio, a nosa primeira intención é que ti comentes como, cando, de que xeito se creou este pabellón que recorre toda España, coñecido por medio de Movistar a afición de Lugo, Seadeiros e demais. Contanos, Braulio. Bueno, este pabellón venía ya de muy lejos. Yo no sabía muy bien de qué era, ¿no? Porque escuchaba a uno y te decían una historia, el otro otra. Realmente llegó muy justo porque se tardó mucho, no sé por qué, en firmar el convenio que daba la línea de salida para hacer el pabellón ese.
Braulio, disculpa, tanto tardó que acabó en el CEAO, ¿no? Bueno, en el CEAO parece que allí empezó en el pabellón. Lo que pasa es que después se decidió cambiar para allí por estar cerca del niño. Bueno, y después, aún encima, se cogió un momento no malo, ¿no? Pero le cogió un cambio de secretarios generales del deporte. Los primeros trámites empezaron con Augusto César Lendoiro. Augusto César Lendoiro cesó porque fue de alcalde, no, de concejal del Ayuntamiento de La Coruña, y entonces entró un nuevo secretario general de Deportes, lo cual paralizó un poco el tema. El tema, al final, firmaron un convenio la Diputación con la Xunta, un convenio que después, antes de acabar, hubo que volverlo a cambiar, porque en el primitivo, digamos que la Xunta de Galicia se hacía cargo de la construcción del pabellón y la Diputación de Lugo se hacía cargo de la urbanización, ¿no? Bueno, al final, y a última hora, tarde mal y arrastro, pues se hizo todo desde la Xunta de Galicia. Fue una experiencia muy buena para todos, porque realmente en esos tiempos más el presupuesto que tenía la Secretaría General para el Deporte no se acerca al que hay hoy en día. Entonces, de aquellos 600 millones de pesetas, 600 millones de pesetas era una obra, la obra más grande que hizo en mi época la Secretaría General para el Deporte. Hubo suerte porque a los arquitectos a los que le adjudicaron el concurso, pues realmente habían acabado de hacer uno en Valladolid. Fuimos a verlo, y los que conozcáis el pabellón Pisuerga, pues bueno, pues tiene alguna similitud. Una similitud el pabellón Pisuerga con este que se hicieron. Pero claro, todo es que fue muy tarde, porque pensar que el pabellón yo no sé si salió con 12 meses de plazo de ejecución. 14 meses. 14 meses, sí, porque era lo máximo que podía salir, porque yo contaba que me parece que las elecciones fueron en mayo, Augusto lo había dejado en abril, pero en abril ya había salido el concurso, y entonces se debió adjudicar en junio o julio o algo así, y se la adjudicó, como sabéis, a Dragados. Fue una obra muy tranquila, no hubo así grandes, ni hubo los famosos reformados. El complementario sí que hubo que hacer un complementario al final por culpa de la urbanización del Pazo, que no lo iba a hacer la Xunta. Y bueno, pues acabamos todos muy contentos. Nosotros, sobre todo allí, desde Deportes, lo que hicimos mucha fuerza es en algo que igual ahora no se utiliza mucho, que era el tema de las gradas telescópicas y el tema del pavimento. El tema de las gradas telescópicas, yo sé que ahora las gradas, me lo comentó el otro día Javier, lleva un tiempo que se estropeó un motor o unos motores o no sé qué, entonces ya no se puede abrir y cerrar. Y esas las fuimos a buscar a Alemania. Porque las que había aquí, eso está empezando, la industria esta de las gradas telescópicas, como que se movían mucho, que no fijaban. Y después el pavimento. Yo creo que el pavimento es un pavimento que aguantó 32 años, aunque ya veo que la CD quiere cambiarlo y tal, cosa que me parece muy bien, pero ya aguantó 32 años, de aguantar, y además un pabellón donde afortunadamente pues hubo de todo. O sea, hubo de todo, hubo espectáculos deportivos, espectáculos más o menos no deportivos, y mucha gente allí. Yo creo que el pabellón, para ser en el 92, quedó muy bien. Y después, ya para entrar en la CD, le ganamos al, ¿cómo se llama? El de Huesca, ¿cómo se llamaba? Magia de Huesca. Magia de Huesca, y al Unicaja le ganamos, porque empezaron
empezaron esos 3 pabellones al mismo tiempo, por las exigencias nuevas que había hecho la ACB, con la suerte que tuvimos que los 2 pararon, uno por problemas con el suelo, con pilotajes y tal igual, y otro no sé qué pasó, que se les movió la cimentación una vez que estaba hecha, tuvieron que tirarla y volver a empezar. Pero muy bien, quedamos todos muy contentos de la experiencia esa. Claro, yo quería hacerte 2 preguntiñas nada máis e rematar contigo, que foi un pouco o que falamos para non cansarte, etc. E temas de familia, non? A primeira é desde o ano 92 ata a actualidade, ti que ves moito por Lugo, que notas de melloras nese pazo? Bueno, realmente esto pasa a lo de todos los lados, tampoco se puede decir. Y sobre todo cuando es la administración pública. Hay unos recursos escasos y entonces al mantenimiento se dedica pues probablemente menos de lo que se podría dedicar, pero por falta muchas veces de medios. Y después, los 32 años, aparte del mantenimiento y tal, es que ahora ya las cosas pues no se hacen así. No, esto es igual que si comparamos, y hace muchos menos años, la ciudad deportiva que hizo el Deportivo en época de presidente Augusto Lendoiro, con la que quiere hacer el Celta. La que quiere hacer el Celta, si la visteis por ahí, por los periódicos y tal, eso parece la NASA. Y la de Augusto César Lendoiro, pues era lo normal, unos campos de fútbol, un edificio de gimnasio, unas gradas, y ya está. Es decir, no se puede comparar. Yo creo que aguantó bastante bien. Xusto, aguantar. A cousa non ten que seguir aguantando, senón que ten que poñerse onde ten que poñerse. A última pregunta que che vou facer, o que falamos en privado máis dunha vez, o tema das goteiras e o videomarcador. A estrutura non aguanta un videomarcador, non? Neste momento. Yo creo que no, pero eso ahora hay arquitectos que lo sepan calcular, porque ahí están, bueno, yo supongo que tendréis ahí el proyecto y estará el cálculo de la estructura. La estructura esa es por las modas, y la estructura esa es igual, en pequeñito, a la del Palau Sant Jordi, que fue cuando también en la época de las Olimpiadas. Pero yo no sé si aguantará. E a derradeira das cuestións que che quería facer, despois de falar deste tema, é o tema da climatización. Sí. Bueno, a actualidade non é a mesma que había, non? No, climatización de frío no había. No se puso. Lo que había era calefacción. Calefacción sí que, bueno, allí abajo del graderío está la maquinaria y tal, pero climatización no. Pues non sei se alguén ten unha cuestión para Braulio en concreto, persoa que estivos do comenzo da construción do Pazo. Sí, bueno, 2 puntualizacións que seguramente foi porque lle transmitiron mala información. As gradas funcionan ambas. É verdad que hai un lado que casi nunca se retira, pero funciona. O outro, pois, hoxe mesmo, pois, están retiradas para a festa do deporte que vai haber. E a pista ACB non pide que se cambie. O que ten os restos dos vinilos de xugar, e o que pide é unha limpeza a fondo e, según como quede, o mellor un repintado. É certo que está na fase final da súa vida, porque cando eso xa non funcione, pois xa non se lle poden facer máis sacos. Ya non admiten máis, sí. É unha pista que ten os anos que ten, incluso os xogadores, a verdade é que lles gusta moito, tanto como outras máis modernas. E co tema da calefacción, o Pazo sigue a tendo, de feito xa se cambiaron as caldeiras e tal. É verdad que a veces hai unha discusión entre o público e o que quere o equipo, e hai certas corrientes que cando fai moito frío é por a xestión do Pazo, das entradas e das portas. Fren, disculpa un segundinho nada máis un segundiño. Cando foi a Copa Galicia, eu vin como atendían a unha señora fora do Pazo, por un golpe de calor, o recordarás tamén, penso. E durante o curso, durante a ACB,
ali dentro vai moita calor, moita calor. Sí, eu estaba falando da calefacción, que seguramente, eu era un neno cando se construiu ese pazo, só se pensou na calefacción pois polo cambio climático, porque é certo que pois, hai 20 anos seguramente non houbera ese problema de climatización. Non sei se foi esa razón ou unha razón económica, pero seguramente fora esa. Pero eu estaba falando do que existe. Despois existe un sistema de recircular o aire que cando hai moito calor, pois, bueno, non é suficiente, eso está claro. Eso sí xa está en proxecto, entendo, non? Sí, o que pasa é que é unha das obras, pois, climatizar eso, nós temos encargado un proxecto de eficiencia enerxética que vai unido ao cambio da cuberta, porque fixemos esforzos para tapar as goteiras, pero é unha cuberta que está na fase final da súa vida e queremos facer un proxecto que englobe todo, non? O cambio da cuberta, seguramente paneles solares e o que nos propoñen incluso pois a aerotermia, que está funcionando ben noutras instalaciones, pero eso é un estudio que estamos e é unha obra, bueno, que vai supoñer un esforzo pois moito maior que outras, como pode ser a do sonido, como foron as asientos, que bueno, nos vamos a cantidades importantes. Alguna cuestión máis para Braulio? Nada, que fue un placer el haber compartido con él esta historia del Pazo. Sí. También vivimos en primera persona. Yo en aquellos momentos estaba con responsabilidad en el Patronato de Deportes del Ayuntamiento de Lugo. Fue el cambio del Palacio Municipal de los Deportes al Pazo Provincial, entre otras cosas porque la ACB en aquel momento sí que exigía un aforo superior al que teníamos y entonces había que buscar una solución, o la reforma del Palacio Municipal de los Deportes o la construcción de un pazo. Afortunadamente, al pabellón municipal no se le tocó. Yo creo que sigue siendo un símbolo de lo que es el deporte lucense y se fue a la construcción del Pazo Provincial. Hablaban antes de la pista, tanto Braulio como Efraín. Yo creo que con eso hemos tenido suerte, porque tanto la pista del Palacio Municipal de los Deportes, que sigue siendo una envidia de muchos clubes, y ahí está Jorge. Disculpa, Quique, entramos ahora en cuestión. Braulio, muchas gracias e vémonos. Muchas gracias a vosotros. Una pertiña. Encantado de haber estado con todos. Encantado de volver a estar contigo, Braulio. Quique, por Dios, continúa aquí. Chao. Nada, decía que el Palacio Municipal de los Deportes, que sigue siendo un referente, hubo mucha suerte a la hora de la construcción de la pista. En aquel momento el ACB exigía una tarima flotante al margen de otra serie de condiciones como era la del aforo, como hablaba antes, ¿no? Y esa renovación de la pista, pues con esa tarima flotante aún está a día de hoy siendo y sigue siendo un referente. Y sobre todo puede atestiguar Jorge, el concejal de Deportes, que ya no solo ahora mismo tiene las responsabilidades, sino que fue practicante de vóley y puede decirlo, ¿no? Pero como decía también Efraín y como decía Braulio, hemos tenido mucha suerte, porque estos pavimentos son muy delicados. Estos pavimentos tienen unos refuerzos especiales en las zonas donde están las canastas y de colocarla bien a no colocarla bien podía haber una dificultad muy, muy grande. Con lo cual, por un lado, yo estoy satisfecho de que no se haya tocado la estructura del Palacio de los Deportes. Os voy a contar un detalle que se barajó, la posibilidad de sacarle la cúpula al Palacio de los Deportes, ampliar la grada y apoyarla sobre las cuestas del parque, con lo cual imaginaros la desfeita que sufriría esa instalación y se desechó rápidamente y se fue a la idea de la construcción del Pazo, ¿no? No sé, yo creo que lo del Pazo está todo dicho, es una instalación que en su época fue modélica. No hay nada dicho, vamos a ello, Quique, ahora mismito. No hay nada dicho, voy a empezar por el tema de las goteras. Señor Cadramón, tiene usted la palabra. Bueno, en primer lugar, yo creo que para calquera de nosotros poder opinar sobre o Pazo, creo que necesitamos un pouquiño de broma non o permiso de Efraín, posto que bueno, a súa casa, eu creo que todos o vamos a facer pues, de forma prudente, lógicamente, de forma objetiva, como homes do deporte que somos. O sea, Xente do deporte, xusto. Simplemente vamos a opinar dunha instalación da Diputación neste caso. Eu, en miña opinión, pensando estes días de que íbamos a ter pues, esta xuntanza,
Eu estaba pensando unha época que vivín no pabellón de deportes, donde tuve a suerte de estar 6 anos con Azcar Lugo. E ali que sucedía? Pois sucedía que 3 partidos na temporada, acórdame ben que eran xogando co Barcelona, con Interviu e co Pozo de Murcia, pois sí é verdad que estaba a tope, ou dicíamos que estaba sempre a tope. Mirábamos sempre que daban aquelas 40, 50 butacas libres, e a maioría da tempada, pois, ao mellor había 1.500, 1.200, incluso algún día, que viñan a ser eses 3 cuartos de entrada, e a sensación que dábamos é de que era un hervidero aquilo, de que era unha olla a presión. Entonces, eu, claro, todo o que se fala dunha ampliación, por exemplo, do aforo, pois habría que valoralo, posto que eu creo que, non sei se ao mellor pouco máis de, non sei, 3, 4, 5 partidos pode ser o cheo real do Pazo. Pero, Manolo, disculpa, quero leválo con moita fluidez, non? Entón estamos falando do tema das goteiras. Vou facer unha rolda informativa con moitos temas que temos aquí, con moitos temas. Exclusivamente das goteiras, me falas? Sí, exactamente, da estrutura, vamos, para arranxalas, basicamente, eso. A estrutura un pouquiño como creo que nos explicou Efraín, pois están maus a obra, non? Camiño, habría que vela e valorala para eso que é mellor cos técnicos. E claro, está claro que é imprescindible, lóxicamente, pois un problema que non só é no Pazo. Podo garantizar que nos 67 concellos da provincia de Lugo ese é un problemón que hai en todas as infraestructuras deportivas cubertas, pero un problemón grande, moi grande, e o Pazo, por suposto, con esa macro teitume que ten, pois non podía ser menos. Eu supoñome que, claro, que non queda outra que maus a obra. Outro tipo de valoracións sería que nese proxecto pode ir colgado un videomarcador grande, central, como realmente se merece o Breogán, se merece o Pazo, se merece a afición do baloncesto da provincia. Pois seguro que sí, pero sigo dicindo, hai que respetar a valoración dos técnicos que serán que nos digan adiante ou non se pode. Supoñome que nos tempos de hoxe, coas técnicas que hai, seguro que se poderá, sí, seguro que sí. Jorge, a túa opinión ao respecto? Pois, bueno, eu primeiro pedirlle permiso, frene o responsable desa instalación, entonces estou seguro de que xa ten contemplada todas as actuacións, pero, bueno, a auga sabes por onde sae, pero non por onde entra. Eu traballei uns cuantos anos de enxeñeiro, reparar unhas goteiras non tan sinxelo. De feito, creo que Efraín dixo fai un momento que se estaba estudando o tema da cuberta, cambio dela e demais. Eu considero que antes que ampliar calquer tipo de ocupación, o primeiro que deberíamos de facer é revisar e analizar, pois, bueno, esas deficiencias que temos, que son normais no clima no que vivimos, e estou seguro que os técnicos que están a cargo dele están exercendo unha labor moi boa e arrancharase sen ningún problema. En Galicia chove, entonces, en todos os edificios, en todas as instalacións, vai haber goteiras, é unha cousa propia de noso clima. Pode, pero bueno, na Malata, por exemplo, que eu saiba, xamais que hai unha gota de auga dentro, na Malata, en Ferrol, que eu saiba, a día de hoxe, nunca. Rubén, a túa opinión? Sí, bueno, eu tamén, recordando co que di Jorge, que Jorge é enxeñeiro, tamén, bueno, como son arquitecto técnico, tamén teño algo de formación no tema. Sabedes o tema, sí. É certo que neste país chove moito, hai edificios que teñen grandes cubertas, falemos de pabillóns, falemos de áreas comerciais, falemos incluso aquí en Lugo temos o caso do ULA, estes edificios que teñen grandes superficies de cubertas, ao final sufren por dilatación, contracción, cambios de temperatura, en todos acaba vendo problemas, non? Que require isto? Bueno, pois require mantemento, pero eu non sei o caso concreto de Malata de Ferrol, pero é moi raro un edificio destas características que en algún momento da súa vida non teña problemas de pingueiras que evidentemente hai que reparar. Eu coincido co que explicaba Efraín antes, que seguramente a cuberta, porque ademais é o que teñen dito os técnicos, que este xa na súa fase final de vida, que haberá que ir pensando nunha remodelación, porque podes ir parchando, pero chega un momento que xa acaba sendo complicado. Igual esa remodelación pode ser o que decía Braulio antes, non? A posibilidade de situar o videomarcador no centro, porque eu creo que a día de hoxe, que a cuberta lixeira que se fixo, poñer un videomarcador, habría que facer o cálculo estrutural, pero pode ser, pode ter o seu risco, non, a hora de cargar un peso como ese. Pero vexo, Alfonso, que empeza a haber intención por todas as partes, que é o que decía antes da tertulia eu, non? A xente na rúa. Hai boa intención, non, Alfonso?
Sí, home, sí, eu penso que todas as partes implicadas, desde o Club Baloncesto Breogán, a Diputación, incluso a Xunta de Galicia, pois estamos todos no mesmo, é dicir, temos un equipo na ACB, e agora falo como membro do Consello de Administración, É e un hai que ensino darlle tamén, as é un ensino tamén, Alfonso. e o Na máxima ensino, e categoría tamén. máis e o estudiantes, é dicir, hai varios equipos que xogan aí que merecen. Si é certo, falaron aquí dous enxeñeiros que vai decir un filólogo do tema da cuberta, pero sí, que está claro que cando entra auga, o que decía Jorge, sabes por onde sai, pero no 90% dos casos as circunstancias son que a auga entra igual a 5, 10 ou 20 metros por onde sai, co cual, e sei que sí que a Diputación como propietaria da instalación está tratando de poñer remedio a algo que hai que poñerle remedio, valga a redundancia. E a ver se conseguimos poñer tamén datas para eso. Kika, a túa opinión? Bueno, más de lo mismo. Yo también, cuando os comentaba antes, en la época de gerente del Patronato de Deportes en el Ayuntamiento, también había instalaciones con esos problemas. Sí que En Frisa llovía, sí. Sí, y sí que es cierto que estas nuevas construcciones, y de eso sabrá más Jorge y Rubén, que son planas o prácticamente planas, en una climatología como la nuestra, probablemente también dificulten que la instalación esté en perfectas condiciones, ¿no? Por ejemplo, el Palacio Municipal de los Deportes, con todos los años que tiene, es muy raro que aparezca la gotera que aparece con tanta frecuencia en la piscina de Frisa, en el polideportivo o en el Pazo Universitario, ¿no? A lo mejor estos proyectos novedosos, como hablaba Braulio antes, de esas superficies casi planas, pues también son un inconveniente para la climatología. Ahora sí que es cierto que evidentemente el paso de los años todo lo deteriora y, como decía Rubén, esto lo que requiere es un mantenimiento y después de tantos años, lo mismo que las pistas se desgastan, los vestuarios hay que remodelarlos, pues también las cubiertas evidentemente son una parte importante de las instalaciones y sí que requieren un mantenimiento, ¿no? E se vos parece ben, a última palabra sempre, cada tema que toquemos será, obviamente, o patrón, para Efrén. Bueno, ben, eu podo vos contar que a coberta do Pazo co tema da auga ten dúas problemáticas diferentes. Unha son as pingueiras que saen por sitios diferentes, que, bueno, agora fixemos varias actuacións sobre elas e a gran maioría, e digo a gran maioría porque é complexo saber se foron todas ou non, ou incluso se vai salir unha nova, están parcheadas, pero esas son soluciones de parcheas temporais, claro. Bueno, donde parchea suele durar, pero pode salir outra. E despois ten un problema de diseño que tamén comparte con outros pabellones, por exemplo, en Sarria tiña un problema similar, que cos canalos non dan o exterior, senón que están encastrados nun muro de formigón. Entón, cada vez que hai un problema e non desaguan como deberan, que pode ser por suciedade, pois unha tormenta na que cae moita auga, énchense e meten por os laterales do Pazo a auga para dentro. Eso está traballando o Servicio de Arquitectura, bueno, diferentes solucións. Unha evidente que darlle salida con os furados, pero é un problema de diseño que comparten varios pabellones que, bueno, quedan máis bonitos canalos por dentro, pero despois, bueno, climas como este, pois dá algunha problemática. Pero, bueno, ese eu creo que neste brao con o plan que ten o Servicio de Arquitectura, pois debera quedar solucionado. Despois, sobre o peso da estructura, eu podemos decir que no último, non sei se foi no último ou no penúltimo ascenso a ACB, cando se instalaron os novos marcadores, eu non era ainda diputado, pero si me contaron, unha das propostas era poñer un videomarcador e o Servicio de Arquitectura informou desfavorable, por o que contamos. Eu tampouco son técnico, pero falan, bueno, que desas cobertas que é certo que agora descargamos de algún peso con as lonas que había, pero a verdade é que, por o que falei con eles, bueno, alégrame que o Braulio comparta de outros técnicos tamén, que é a mesma opinión que os técnicos da casa, son estructuras que non lles gustan aos técnicos que se lle colgue un peso hacia baixo, porque incluso din
é unha solución en desuso, que foi unha moda, pero que agora, entón, bueno, pois con toda a prudencia de que se fagan os cálculos ou se lle poda buscar apoios, pois ten a súa complexidade. No tema que falamos anteriormente da climatización con Braulio e con Efrén, alguén máis quere ampliar algo de súa opinión e información al respecto para poder solventarlo, que non haxa tanto calor ali dentro, que aquilo hai momentos que é que é inhumano. Nadie se anima? No, bueno, no sé, lo explicaba bien Braulio y también lo explicaba Efrén, ¿no? En aquel momento se pensó que... Sí, pero na actualidade, 2024. Eu falo de maio 24. O de atrás, conocémoslo todos. Pues lo mismo que hay que actualizar pues otros aspectos en lo que es esa instalación, pues habrá que también adecuarse un poco también a la época en la que estamos viviendo. Pero hemos pasado de una condensación brutal en el Palacio Municipal de los Deportes, donde se ha tenido que suspender partidos de la Liga CB, yo lo recuerdo, Sí, sí. a una instalación como el Pazo Provincial, que era modélica en aquel momento y que en aquel momento requería pues las condiciones que eran las que tenía. Bueno, yo con relación a la estructura y al techo, eso es más estético que otra cosa. Eso para soportar peso no vale. Yo concuerdo con lo de Braulio y con lo que dice Efrén. Tú miras para arriba y era la moda en aquella época, las estructuras se montaban así, eran suficientes o ellos querían que eran suficientes. De aquellas no había marcadores colgados en el centro de la pista. Bueno, pues lo mismo que hay que adecuarlo a las instalaciones a las características de la instalación en lo que el videomarcador se refiere, hombre, yo creo que el tema de la climatización, de la aireación y de todo eso, claro, es que en el pabellón entran 5.000 personas y con la temperatura que puede haber tanto en el exterior como en el exterior, hay veces que se pasa frío ahí en el pabellón. No estaba Efrén, me parece, en aquella época como diputado de deportes, pero tenemos pasado frío porque la calefacción no funcionaba. Pero na actualidade pasase moito calor. Hoy en la actualidad funciona la calefacción, pues a lo mejor lo que hay que hacer es corregir un poco la climatización para no tener esa temperatura tan excesiva, ¿no? É complexo, Fren, é moi complexo. Mantener una instalación deportiva no solo es costoso, que es muy costoso, sino que hay que irla adecuado, por ejemplo, a lo que dijo Fren del cambio climático, que eso también influye mucho, y a las características de la ocupación. Pero no me lleves a tu terreno, Quique. Yo estoy intentando en el 2024 e intentar ir hacia adelante. Bueno, pero hay que ser reflexivos, hay que ser responsables. Lo que hablaba de los canalones de los bajantes, y yo ahora que no está Braulio, y que a lo mejor él se sentía un poco violento con lo que voy a decir, yo presencié una discusión entre el director de infraestructuras deportivas de la Xunta de Galicia y el arquitecto del pabellón, donde decía que los canalones y las bajantes no eran suficientes para la climatología de Lugo, que aquí llovía mucho y podía caer una tromba de agua como cayó este año en el Caudal Fest, que el agua no tenía por dónde salir y al final entró en el pabellón de deportes, en el Pazo. Con lo cual, y esto va un poco también para los técnicos, y hay otras anécdotas que si da tiempo las comentamos, ¿no? Muchas veces se hacen las instalaciones no pensando en el lugar donde se hacen. Lo mismo que hablábamos de la estructura cubierta, que era plana, también había que contar, como decía Efrén, de que hay que colocar unos canalones y unos bajantes de acuerdo a las condiciones climáticas de la ciudad donde vivimos. Y que evidentemente no es lo mismo esto que Valladolid, que era de donde era el arquitecto, que por cierto era campeón de España de atletismo, era un buen arquitecto, pero había algunas cosas que bajo mi punto de vista, sin ser técnico, quedaban un poco en el aire, ¿no? A climatización, Efrén, que decía, é moi complexo o arranxo dela. Bueno, é que non é un arranxo. O que hai instalado funciona. O problema é que non está pensado con aire acondicionado para frío, só para aire quente. É certo que o sistema de circulación do aire, todos estivestes no Pazo e mirando para arriba hai uns ventiladores que están. A mí o que trasladan que vamos poñer ahora un motor e que hai un que nunca tivo un motor. Bueno, isto sempre non é que poña en duda, que non digo que me trasladan, porque eu sei que agora non o ten e non sei en que momento de falta, e iso, o que hai, si que vamos poñer para xa en condiciones óptimas, e o resto que te digo, estamos facendo pois un estudio de eficiencia enerxética completo, que incluye a cuberta e incluye tamén pois cal é o sistema
millor e máis sostible, porque, bueno, tamén o coste enerxético de climatizar unha instalación como esta, bueno, o coste de manter o pazo pois anual, incluye pois a electricidade, vixiancia, limpeza, son sobre uns 870.000 euros. Por lo tanto, tamén si con o que se faga podemos baixar tanto a pegada de carbono como a factura de enerxía, pois tamén nestes momentos que hai tecnoloxías que o permiten. Así, a primeira, os que van facer o estudo, pois están a falar da aerotermia, que é un sistema que parece que xa aprobaron outras instalacións deportivas e está a dar os resultados, pois vai por aí. Complexo, pois non é que sea moi complexo, que é pois unha intervención custosa. E de que tempo falamos? Bueno, con esa, como aún non temos o proxecto... Un ano, unha cousa así, polo menos, non? Sí. Claro, normal, é normal, claro. Sería un ano, hai outras cousas que despois falaremos, que van Sí, exactamente. Pero eso, sendo realista, pois non hai. É o que che digo, estamos facendo un esforzo en optimizar o que hai, non? Ao final, se funcionan ben os ventiladores de abstracción, bueno, non é o ideal, pero digamos que suaviza ou minimiza o impacto do calor. Quería tocar outro tema, o tema do son no pazo. Distorsiona, moitas veces non se entende o que se di. Eu non quero ser destructivo, pero realmente é a realidade. Se estás nos laterais, moitas veces, se Jacobo colle o micrófono, non sabes se é o coche 2624 JBB ou outro. Non tienes ni idea do que pasa. E despois tamén o tema do sonido en sí, que, bueno, Rodiluz no seu momento, non? Hubo un sonido, lembro ao principio, que é unha cousiña blanca que aliva no teito, e desde aí, o sonido actual, eu creo que non está á altura de o speaker de Jacobo, que este ano fixo a Copa do Rei, e dun equipo da ACB. Hai xente como Lucía Angulo que queixas en privado do son que hai. Eu non sei o que tens que decir ao respecto. Vou empezar por Alfonso Orol, que é o que está ali máis de todos, neste caso. Sí, bueno, eso é unha das exixencias que nos impón a ACB. Bueno, pois sí que se oye distorsionado, ollese un pouco mal, pero bueno, está claro, sempre digo mesmo, cando a empresa na que estás, como é neste caso a ACB, te exixe que teñas outro tipo de megafonía ou de son, pois non queda outra que tirar para diante e procurar poñero en altura, porque non poden estar no chan, e cumplir as prerrogativas que nos establece a ACB. Aí xa non hai máis discusión, é o que hai que facer. Como comentaba antes Quique Braulio, pois cando se fixo o pabellón novo que a ACB exixía, igual que exixe ter un determinado número de asientos e todos sentados, pois tamén exixe este tema do son, co cual, pois, intuyo e sei que desde o patrono, como decías ti antes da instalación, da Diputación, pois se está poñendo todo o posible para cumplir con esas obrigas que nos establece a ACB. Rubén, persoa de deporte como ti, que estás, bueno, non solamente no atletismo, sino seguindo máis competicións, deportes, etc., o sonido e a luz é algo fundamental para dar ambiente, non? Sí, efectivamente, eu creo que é importante. E a luz tamén, E a luz tamén, por suposto. O municipal ten mellor luz que o Pazo. Eu creo que son precisamente esas cousas que hai que mellorar. Ligando un pouco tamén o tema anterior, porque como non falei así, fago así un toto revolucho, creo que hai unha cousa que é moi importante, non? Que é a evolución que tivemos en Lugo. Lugo é unha cidade que ten un nivel deportivo, non? De todas as disciplinas. Somos unha cidade que eu creo que debe ser das cidades con máis deportistas por habitantes que hai a nivel galego. E temos tamén, vimos como evolucionaron as instalacións, falando un pouco do que se comentaba antes. Eu, cando empecé a facer atletismo, recordo que nos vestuarios poñemos cartóns nas ventás porque non tiñamos ventás, non había cristal, entraba o frío todo, en inverno poñemos cartóns para abrigarnos. Hoxe en día, as condicións son infinitamente millores. Hai un módulo de atletismo, por exemplo, non? E creo que, por exemplo, co Pazo pasa igual, non? Agora, está moi ben que estemos neste punto de exigir que se mellore o son, que se mellore a luz, porque quere decir que houve xente que durante moitos anos, diversas persoas, que foron facendo cousas que tamén eran debate no seu momento, non? E que se foron adaptando. Falaba aquí que naquel momento se debatía
que se necesitaba realmente un pabillón, que había que ampliar, e, bueno, chegamos ata aquí. Entón, eu creo que é moi positivo que estemos debatindo sobre estas cousas, non? Porque iso é, dende logo, que estamos pois mellorando moito o que son as instalacións do deporte lucense. Manolo. Vamos por partes. A nivel do tema da climatización, vale, é moi importante o que dice Fren, e merece a pena, aunque a xente chama a atención, esperar e facer un bon estudio enerxético, de aforro enerxético, posto que eso é un problema en moitísimas instalacións. Podemos falar, pois, concretamente de algunha piscina que daba unha pérdida de 300 e pico mil euros en algún concello, e gracias a un bon estudio de aforro enerxético, pois está en menos da mitad do que estaba perdendo anualmente, que eran prácticamente 350.000 euros en unha piscina con 400 abonados, ojo do que estamos dicindo. Bueno, pois eso, como dicía Fran, é clave un bon estudio. Igual que o é, e se debe facer, claro, volvemos ao mismo, todo costa cartos e todo está moi caro, pero o tema do sonido, xunto co tema das goteiras, é un problema genérico, vale? Eu que me toca visitar os pabellóns de toda a provincia, de fora da provincia, conozco os ben e vou a moitos eventos onde me toca estar escoitando sonido pola amplificación ou sistema que tenen fijo nese pabellón e moitas veces con amplificacións ou sistemas de sonido auxiliares que se montan para ese evento. E rara vez se entende algo. De feito, de broma, se temos que soltar algunhas palabras ou algún breve discurso, xa lles digo aos compañeros, aforramos de falar, resumide poucas palabras, porque non se nos está entendendo nada. Eso é un problema genérico. É un problema genérico porque se precisan moitos altavoces, tenen que ser altavoces directivos, os micros tenen que ser micros directivos, todo iso é moi caro, eu disso tamén entendo algo, iso é todo moi caro, e é similar ao que sucede pois nun pub, por exemplo, e Fran tamén debería controlar algo desto, vale, porque hai moitas personas, a línea rebota en distintas direccións, produce ecos, é moi difícil crear un bon sonido nunha infraestructura como é un pabellón de deportes, tanto nun pequeno, que ten menos paredes e suelen ser lisas, para canto máis no Pazo. Eso é así. Baskonia, espectacular el sonido, Manresa, espectacular el sonido, etc. Sonido ACB. Hai que mirar un proxecto nun profesional, Eso sí que digo vos que ten que ser un moi bon profesional. Porque é algo moi difícil de dar axustado, moi difícil. Outra persoa do deporte, como é Jorge, volvemos ao tema de climatización, son e luz. Bueno, climatización xa hemos falado todos e ao final coincidimos todos. Quedaras ti de falar. Ao final, a climatización é moi importante facer un bo estudo previo para evitar que de logo haya problemas. Non é só que teñamos que cambiar un sistema de calefacción por unha aerotermia ou da fuente calorífica que seña necesaria ou da produción. Ao final tamén hai que aislar, hai que mellorar cubertas, aislamentos, ventanas. Entonces, bueno, ao final é necesario que un equipo técnico faga un bo proxecto para consensuarnos de que vais ter un éxito a nivel eficiencia enerxética, ahorro económico e, bueno, diversas funcións que teñen ese tipo de estudios. Pasa igual co sonido. Co sonido pasamos do Walkman ao CD, do CD a USB, poucos anos pasaron. E, ao final, canto máis mellor a tecnoloxía, máis exixe a propia competición. Que pasa? Falabas antes do pabellón municipal, que ten boas luces. O pabellón municipal coincidiu de que se renoveu o sistema eléctrico o ano pasado, pero al igual que pasa o plazo co sonido, cambiarase, pois igual, pouco a pouco, a medida que van salindo requerimentos de diferentes competicións, pois se vai actualizando conforme ás posibilidades que teñamos todos. Está claro que é así. En canto... Perdona, en canto ao tema, faltas ti, Quique, por falar. No, José Luis, es que tenemos que darnos cuenta de que estamos hablando de instalaciones que tienen muchos años. Por eso, hay que acometer ciertas cosas. Muchos años, y que muchas de ellas no están preparadas para este tipo de situaciones. Porque lo que estamos viviendo hoy en el Pazo, con Jacobo, no se vivía antes. En el Palacio Municipal de los Deportes no había megafonía. En la época en la que yo estaba allí. No había megafonía y no pasaba nada. Es decir, que
que ahora, a medida que van aumentando las competiciones y las exigencias van siendo mayores, pues las instalaciones que tienen muchos años hay que irlas adecuando, como estamos hablando. Yo estoy convencido de que si hoy se construye una instalación deportiva a día de hoy, todos estos problemas no existirían. Entonces, todos estos parches, valga la expresión, que hay que ir tratando, pues hay que hacer estudios previos muy serios porque las instalaciones que están hoy no estaban preparadas en su momento para este tema. Y hablando de eso, Quique, de lo que dices tú, de que no estén preparadas, ya enlazo contigo el tema de acceso para personas con minusvalías. Bueno, pero eso ya... Eso es... Perdón por cortar, pero digo que non como falábamos de que cada grupo iba a pechar, eu do son ainda non falei. Sí. No habló. A culpa é mía. Patrón, con todo o cariño a palabra de patrón, a palabra para vostede. Digo por non misturar despois os temas. Sí, por suposto. Ben, bueno, son o que tivo instalado o Pazo desde un principio, pois a mí o que me trasladan tamén, porque xa, como dixen antes, pois cando se inaugurou era un neno e non estaba bastante así. É que nunca funcionou todo ben que debera funcionar e o que hai agora, pois, ni siquiera son da instalación, digamos, como tenemos altavoces. Por lo tanto, bueno, eso evidentemente, pois unha solución que se adoptou en algún momento porque o que había instalado era completamente ineficiente e sendo eficiente, pois é mellor que o que hai instalado, ou eso me trasladan, porque eso remontase moito antes de ser o deputado de deporte. Ben, sobre cal é a solución, nós, a Diputación, xa encargamos, de feito, xa hai un ano e pico, pois, que alguén nos fixera un estudo de cal era a solución técnica mellor, o que fan, pois, pídense, visitaron a instalación e pediron os planos e en base a eso, pois, diseñamos son, se fan os mapas de calor de como chegaría o sol e a solución que propoñen e a que hai na maioría dos pabellóns modernos, algúns con algún complemento, é un sonido central. Serían como 4 altavoces direccionados para os dos laterales e para os dos. Digo altavoces e técnicamente teñen outros nomes de outra complexidade e, claro, sona moi sinxelo, pero isto facendo ben para poñer un son a altura de outros pazos, como falaba José, pois vámonos alrededor dunha factura de sobre 100.000 euros o equipo e a instalación outros 30-40.000 euros, máis ou menos. O orzamento do ano pasado, que nos ímolo empezar a redactar os pregos, ahora que xa temos o estudio, o que sí, bueno, pois eu entendo que dende fora a veces parecemos moi lentas as administraciones, pero temos unhas leis que cumplir, e máis cando claro, os plazos, sí. Entón, bueno, estamos xa arrancados, xa tiñamos de feito non licitamos antes, pois porque pois nas prioridades que marcaba o clube de ACB, pois o que era máis urxente, pois eran os asentos, que foron 172.000 euros, tivemos que cambiar o parque do anexo, que foron 320.000 euros, bueno, e se tiveramos diñeiro ilimitado, pois sostenaría calquera e hai que elegir preferencias, e tendo xa ese proxecto, pois tivemos que deixar aparcado, pero está en marcha e nun plazo de uns meses, creo que para o comezo da temporada vai andar moi xusto, pero sí que nesta temporada que comeza, pois estará cambiado o son. Eso queda dito, queda grabado, porque sabemos que faz máis cousas das que se saben. Falaba outro día con un dos que está aquí nesta tertulia sobre este tema. En concreto falaba desto con Rubén. Falábamos de que se fan cousas, pero que o mellor non chegan tanto a veciñanza, non? Como realmente ten que ser. Se os parece ben, vou xuntar 3 cousiñas, cousas que hai que actualizar. Unha, o acceso ao Pazo das persoas que teñen algunha minusvalía. De feito, por privado, teño moitos mensaxes pedindo que por favor, preguntara por isto. O segundo bloque, o tema dos sanitarios, si van poñerse cambiadores para bebés en caso de que haxa varias tal, en fin, estas cousas. E, por último, entendo que o tema de pintura
exterior, un pouco elevado de imaxe. Esas tres cosas quería xuntalas. Se vos parece, empezo por Alfonso Orol. Bueno, vamos a ver, vamos por partes, como se suele decir. Son tres. En canto ao acceso de persoas con mobilidade reducida, está claro que hai que mellorar. Tamén é certo que a xente con mobilidade reducida, ao final, non como debería, pero entra a ver os partidos, entra na parte de atrás da canasta do lado onde están as peñas. É dicir, que bueno, que sí que hai que mellorar eso, hai que ter un acceso propio e diferenciado de persoas con mobilidade reducida do resto. Con respecto aos cambiadores, pois eso tampouco é unha cousa que sexa de moita envergadura, co cual eso tamén penso que ten que estar feito, exacto. Eso, que hai que abordalo. E en cuanto á pintura, pois é como todo, é dicir, unha mao de pintura hai que darlle a túa casa, ao salón, a todas as habitacións, co cual é perentorio. Bueno, pois a estética tamén pois influye tal, pero dentro das necesidades, eso, como decía, perentorias, a pintura, pois, pódese prescindir que todo que se faga ben feito e a estética, repito, sí, pero vamos, que penso que os temas anteriores son máis importantes que a pintura en sí, repito, que tamén é importante que a xente, primeiro de Lugo, e a xente que veña a vernos, pois vexa un pabellón en condicións e ben bonitiño, como se soe. Aí, eso sempre gusta. Rubén, a túa palabra. No, estou de acordo en que son tres cousas pois que hai que mellorar. Posiblemente a máis importante e a máis complicada, porque o tema da accesibilidade nun edificio pois desas características pois non é tan sinxelo, pero, bueno, hoxe en día, pois, afortunadamente, sí que é certo que hai mecanismos, hai elementos que permiten, pois, dende elevadores de cadeiras de rodas, bueno, habría que estudar realmente onde se quere facer, que partes do pabillón se queren adaptar mellor, porque todas vai ser moi complicado pola idade do edificio, pola estrutura do edificio, pero sí que é certo que eu creo que eso, pues, posiblemente sexa a máis importante, pero a vez a máis difícil, non? Manolo, que son importantes, non? Desde logo. Manolo, animaste? Coincido con Rubén, o sea, pues, unha pintura, unha modificación de baños, pues, dicía tamén Alfonso, pues, bueno, é como na túa casa, eso é factible, ao mellor, pues, ao mellor é o máis económico de todo o que estamos a falar. Accesibilidade, pois, bueno, pues, para calquera infraestructura levala o que a legislación pide nos tempos de hoxe, pois, ao mellor, se queres deixar ben ao 100%, pois, non é tan fácil como parece. E, bueno, o que dicía Efrén, os presupostos son os que son, as fechas e os prazos de toda a documentación e tramitación nas administracións non son ás veces os rápidas ou as dinámicas que os propios dirixentes quixéramos, pero están aí, hai que respetalas. Eu creo que estas tres partes, pois claro, se se sacan adiante xunto co que levamos falado antes, quedaría un pabellón máis que cuco, claro. Moi lindo, moi cuquiño, a verdad. Como se dice aquí, moi riquiño, ¿no? Jorge. Pois, a ver, con todo o que hemos dito, casi podemos coller e tirar ou volvelo a facer, porque xa falamos de climatización, falamos da coberta, do sistema pluviales, abastecemento, saneamento. Evidentemente, a normativa de accesibilidade, ao final, é un ente vivo que cada vez pois se vai renovando e vai adquirindo pois maior envergadura. Ao final, os baños, pinturas son actuaciones menores, pero ti tamén tens que priorizar, hai que entender tamén aos xestores. Porque, claro, ti a CB, que é o que te pide a CB para xogar? Pois necesitas, para xogar, que requerimentos? O marcador, as goteiras, claro, entonces ti, ao final, para que pouco a pouco podamos ir mellorando o pabellón, tamén necesitamos de que os requerimentos que nos ponga a Liga para poder xogar e que non tengamos incidencias cando estamos xogando os partidos. Pero isto, Jorge, son detalles que no paso dos anos poden irse facendo ou xa terían que estar feitos, non? O tema do cambio de vez, por exemplo, son cousas de andar por casa, non ten maior investimento, non? Entendo eu. Ao final, eso é mellor que
Eso, pois, hai que se fai, bueno, so que considero que xa estarán traballando en elo como estamos falando aquí. Xa falou Rubén, falamos todos. Claro. Eu considero que eso xa está traballando en elo. Pues mellor. Quique. Yo creo que está todo dicho. Tenemos una instalación que tiene muchísimos años, hay que ir adecuándola pues al siglo XXI en el que estamos viviendo. Había situaciones que hace años, y ya no digo cuando se construyó el pabellón, no eran tan necesarias, no estaban obligadas por ley, y bueno, a medida que van surgiendo todas estas historias, hay que ir modificándolas. Pero volviendo un momentito nada más al tema del sonido para que os fijéis cómo evoluciona todo esto y con qué rapidez va, hasta los árbitros han tenido que unificar los silbatos y buscar el sonido lo suficientemente amplio para que en un pabellón lleno como el nuestro de 5.000 personas se les escuche. Cuando yo arbitraba, cada uno llevábamos nuestro silbato, cada uno lo cogíamos de donde fuese. Hoy en día eso no es posible. No sé si os fijáis que en los partidos del Breogán, antes de que empiecen, tienen un dispositivo encima de la mesa y hacen el control del sonido. Es decir, que todas estas historias, mira, yo lo que me está gustando de esta tertulia es el que más o el que menos, todos los que estamos aquí, algún día tuvimos y otros tienen en estos momentos responsabilidades de gestión. Con lo cual, me parece muy bien las reivindicaciones que haya con relación a las mejoras de las instalaciones, que hay que hacerlas, hay que adecuarse a la época en la que estamos. De hecho, la propia ACB, en el caso del baloncesto, va paulatinamente aumentándolos, pero también hay que darse cuenta de dónde partimos. Sería impensable mi valoración si estuviésemos hablando, como la que estoy haciendo, si estuviésemos hablando de una instalación que lleva construida 3 años. Entonces sí que sería gravísimo las deficiencias de una instalación como la del Pazo. Pero en estos momentos hay que ser realistas, hay que ver de dónde venimos, hay que ver dónde estamos y hay que ver que poco a poco, afortunadamente y gracias a Dios, todo esto se va mejorando, ya no solo a nivel de exigencias por parte de los organismos, sino de las propias administraciones, que yo sé lo que es gestionar miserias. Vamos cariñosamente co patrón. Efren, que nos podes decir ao respecto destas 3 cousiñas? A respecto de eso, pois, o tema de accesibilidade. Nos recibimos pois, moitas sugerencias ou queixas e intentamos, a verdade que unha instalación desa idade pois non se facían pensando neses criterios, ten as súas dificultades, pero hai pequenas cousas que podemos mellorar. Unha delas que foi das últimas protestas ou queixas, pois o acceso dende o aparcadoiro, que ten pequenas... E aí pois, está redactando o Servicio de Arquitectura un pequeno proxecto para, bueno, delimitar ben a zona dos aparcadoiros para minusválidos e con accesos dende xusto as súas prazas a parte elevada, digamos. Bueno, despois no Pazo, dentro de ser antigo, bueno, pois a pista, podes entrar a pé de pista. Outras solucións de subir a grada, pois teñen a súa dificultade técnica, bueno, porque non estivo pensado para eso, entón ten a súa complicación, pero sí que é certo que estamos traballando en pequenas melloras, que é certo que vai seguir sendo un edificio antigo e non van ter completamente adaptado en un prazo breve, pero si queremos avanzar nese ámbito. Despois, bueno, creo que o aspecto do Pazo nos exteriores pois é máis que mellorable e non só é unha cuestión estética, sino que, bueno, pois esas están con fungos e líquenes. Bueno, nos aí temos xa axudicado a limpeza de toda a fachada do Pazo, que se vai facer tamén neste verán, porque eso sí que está avanzada, está axudicada, que a limpeza, máis a impermeabilización, bueno, unha serie de cousas técnicas que paso que se limpa, pois se vai mellorar, que ten, bueno, alguén decía que parecía barato, pois esa limpeza, é que, claro, cando son instalacións deses tamaños, todo vai ser uns 140.000 euros, que non só é a limpeza, impermeabilización, hai unha serie de produtos de bueno, que a maiores de mellorar, pois o que é impermeabilización, pois tamén a imaxe que transmitimos do propio Pazo, pero incluso a cidade de Lugo,
pois vai mellorar e iso tamén se vai facer agora. E despois, tamén algo estético, pero a ver se conseguimos facelo neste verán. É unha das cousas que, medio en broma, medio en serio, que menos me gustaron do proxecto inicial, ese color salmón que hai nas paredes. E se hai 30 anos era un color bonito, hoxe a verdade é que non é. E tamén, bueno, Que color vai a ir? Decidido xa? bueno, se vou decidir, eu creo que un azul ou un azul celeste que vai a casco de Breogán. Efraín, tiña que ser sorpresa como o vestido da novia. Creo que eso No podía ser. Oxe, Alfonso, é bo día, que hai moita xente que está seguindo isto, é bo día para acercar a política á cidadanía. Non só de xente extraña, sois xente, como está vendo, xente preocupada polo deporte, e que sabedes máis ou menos todo o que está pasando. Todo. Outra cosa é que se comunique mellor ou peor a xente con vos ou ao revés, pero sabedes perfectamente o que está a pasar. E notase neste intre. Dime, Quique. Perdón, hay una cosa que yo creo que sí también es importante y yo creo que ahí sí que se podía hacer un esfuerzo, que es en la iluminación exterior. La iluminación de los accesos. Es creativa, ¿no? Y de alguna manera sí que estaría bien, en el caso de ser posible, el reforzarla, porque es cierto que aquí a las 6:30 de la tarde en invierno es de noche, la mayoría de las veces ya no solo cuando se acaba el partido se hace de noche, sino que incluso antes de que empiecen los accesos, y yo creo que la iluminación sí que convendría darle una vuelta importante, aunque solo fuese pues para garantizar un poco la seguridad. Son muchos niños los que circulan por allí, ya no hablo de las personas mayores, hablo de los niños, y yo creo que en eso, si se puede hacer un esfuerzo, sería bueno hacerlo, ¿no? Pois tomamos nota. Efrén, o tema, como vai o tema do acondicionamento da pista para a nova tempada? En proxecto, realizándose, como está a cousa? Estamos agardando a que paren as actividades, porque, bueno, non é unha actuación complexa, pero si máis ou menos por 2 días de traballo, máis recomendan que despois do pulido e do encerado, non sei se técnicamente sería así, este 2 días sin pisar, e igual, pues, hai a festa de deporte, o campus da Les Llorca, seguramente se faga esa limpeza despois do campus da Les Llorca, que hai un oco dentro da pista. E desde que este rematada esa actuación, que é relativamente sinxela, evaluar se é suficiente con eso ou hai que facer un repintado. Eu ainda non teño o informe da ACB, pero sí que o que nos transmitiu tanto o club como o representante da ACB que vai entre dos partidos, o responsable do pabellón, que o que demandan é un pouco a limpeza por a televisión, quer dizer que non é que a pista teña ninguna cousa máis grave, e, bueno, desde longe non parece, se te acercas, pois hai resto. Pois tanto as zapatillas como dos vinilos de publicidade que se van pegando e despegando e deixan residuos. Tampouco é unha cousa, porque a veces falase da pista e pode ser alarmismo, pero é unha actuación moi sinxela que non vai ter ningún tipo de problema. Añadir, xa que non se pode poñer videomarcador central dos máis laterales, propiedade da Diputación, valorouse en alguna ocasión eso? O videomarcador? Non, o videomarcador xa sei que está en proxecto, sei que empezaches a mirar cousas. Refírome a poñer outros 2 marcadores máis laterais. A verdade é que eso non estaba dentro Non está. das prioridades, por o que te decía. Eu creo que moitas outras cousas que falamos estaría ben. Non, xa. Porque a mí gustame ser serio e decir que... Correcto. Os 2 que na actualidade son da Diputación, non son vosos, non? Os 2 que hai neste momento colocados no Pazo. Bueno, en verdade, creo que en seu momento tamén é o que me transmiten, porque eu ainda non era diputado, que a compra deses videomarcadores a fixo Breogán un pouco por o tema de plazos, porque era unha exigencia, tiñan que empezar a ligar xa con eles, pero eu non era nin diputado de deportes nese momento. Eu creo que se chegou a un acordo co Breogán para que foran eles por un tema de unha entidade. Xa.
Calaron os marcadores, era un pouco inmediato e a Diputación pois era unha licitación de mes. Alfonso, esa palabra por completo. Os marcadores son propiedade do Breogán, cedidos a todos os clubs que xogan e tal, pero os videomarcadores, bueno, os marcadores que hai nos laterais son comprados polo Breogán. Dime. No, está preguntando simplemente eso para saberlo. Sí. Bueno, quería falar unha cousa, se non vos importa, con dúas persoas daqui, con Jorge e con Rubén, en concreto. O primeiro, unha pequeña... Temos moita xente de fora de Lugo vindo isto. Rubén, cales son os motivos para vir a Lugo? Que eso se te dá moi ben. Home, para vir a Lugo temos motivos todos os do mundo, non? Primeiro, somos a cidade dos 3 patrimonios da humanidade. Somos unha cidade que ten, pois, un patrimonio inmenso. Cidade de máis de 2000 anos. Somos a única cidade de todo o Estado español que está dentro dunha reserva da biosfera. Iso é o que nos dá, pois, un espacio verde natural increíble, que a veces moita xente chega a Lugo querendo visitar a muralla ou a catedral, etc. E despois descubre que casi o mellor é todo o que temos ao redor, non? Toda esa maravilla de sendas verdes. E logo, Lugo é unha cidade que ten, pois, a súa gastronomía, a súa cercanía ca xente, que, pois, como esas cidades pequenas europeas, non, que tanto disfrutas, que non é como ir a Milán ou a París, que están masificadas, senón que vas a sitios máis pequenos que se disfruta moito máis. Entón, pois, a xente que nos este escoitando, vida a Lugo, que vos vai encantar, sen dúbida. Jorge, unindo cas palabras de Rubén, temos desde hoxe o Campeonato de España infantil de vólei, non está nada mal, non? Daqui ata o domingo. Unindo con eso tamén, o Pazo podía, a corto prazo, 2-3 anos, ofertar campeonatos de España en distintas categorías, non? Sería un escaparate para Lugo en moitos terrenos, non? Ao final, bueno, dentro da estrategia que estamos a seguir, eu creo que considero que o turismo deportivo é moi bom tanto para a nosa cidade como para as nosas categorías inferiores. Que ao final, cando tes equipos de competición e rendemento que están en idades tempranas, competir na túa cidade co teu público sempre é un plus. Entón, bueno, ao final as categorías inferiores sempre moven a moitísima xente. Estamos falando de, por exemplo, no caso do voleibol, son 24 equipos, a 16 personas por equipo, máis o pai, a nai, o hermano, o primo, o avó e todo o que poida vir. Entón, estamos falando dun volume de xente de 2.500 persoas, máis ou menos, por esta semana. Isto é extrapolable aos estos deportes. As categorías inferiores é unha das modalidades que máis xente pode mover durante todo o ano, porque non estamos limitados só a verán. Ti tamén tes campeonatos de España pois en xaneiro, febreiro, o tema é cuadralos todos e pouco a pouco ir preguntando tamén, que é moi importante aos clubes deportivos, cales son os equipos que teñen potentes ese ano e axudarles en todo o que podamos. Sin dúbida, o kilómetro 100, como sempre dice Rubén, se empeza a 100 kilómetros de cada lugar. Lugo, un sitio para visitar, sin dúbida. Manolo Cadramón, xa para ir rematando, vimos onte unha inversión moi importante no Enxo Carro para a temporada 2025 en adiante. Enhoraboa, porque será un ben para toda a cidadanía de Lugo. Un pouco unindo co que estamos falando agora, tamén se o Pazo colle mecha co outro tipo de instalación, tamén será moi importante para a cidade, non? Está claro, un pouquiño o que dicía tanto Rubén como Jorge. Temos un volumen de deporte impresionante, eso pode vos garantizar que en toda a provincia, gracias a Dios, unha provincia con pouco máis de 325.000 habitantes, que poderíamos dicir que os ten Vigo coas aforas, e o volumen que temos pois, é realmente brutal. Fai 2 anos eu, a un dos técnicos que teño ali, mandelle que fixera un estudio, porque somos moi dados a dicir, como a provincia de Lugo non hai ningún lado, non temos un volumen, non, pero a min gustan os números. Entonces dixenlle que dividira pola población o número de equipos que temos nas máximas categorías masculinos e femininos en primer nivel e segundo nivel. E Lugo era a terceira provincia de España. Botou casi un mes facendo o estudio, pero iso dice muchísimo, porque tamén hai un tal Madrid, un tal Barcelona, un tal Valencia, e Lugo era a terceira provincia. Eso dice o volumen que ten. Vale, que quere dicir isto? Pois, bueno, que eu creo que se está traballando moi ben, os clubes están traballando moi ben, técnicos moi formados, directivas moi asentadas, infraestructuras, eu creo que de todo tipo,
Se ao mellor non son abundantes en algún sitio, pois pudera ser, pero para eso se está luchando. Como vemos, hai toda a voluntade para intentar mellorar e solucionar non só no Pazo, senón noutras moitas infraestructuras, e creo que ese Lugo, ese o deporte de Lugo, é o que realmente pois podemos vender, como ben dicía Rubén e Jorge. Creo realmente que somos únicos, vamos dicilo. Jorge, volvendo a ti, acometes agora dúas obras importantes a nivel de pabellones, non? Un pabellón máis o polvorín, non? Pois mira, agora mesmo o polvorín é a prioridade porque, bueno, o campo xa está moi esmagado, é necesario un arraixo cuanto antes, entonces, bueno, esa é a prioridade para este ano. E despois, para o pabillón, no, pois estamos na fase de proxecto de execución, porque había un proxecto, pero, bueno, ti para facer a obra necesitas un proxecto de execución que te diga exactamente o presupuesto de execución material que necesitas para construílo, en donde, bueno, estamos dándolle moitas voltas ao pliego porque queremos facer un pabellón moi funcional que poida albergar todo o deporte que temos. Eu, facendo tamén referencia ao que decía Cadramón, fixemos o estudo da xente que fai deporte en Lugo. Non vas a creer, pero somos de licencias federativas, a licencia federativa, que aquí o sabemos todos, cada clube ten que entregar, chamar a federación e ten que enviarnos, pois, bueno, o documento das licencias federativas que ten inscritas. Hai case 10.000 persoas na cidade que fan deporte. Eso é unha locura. Estamos falando da cidade de Lugo, entón, como non vamos a traballar moito, intentar darlle salida, darlle infraestructura a todo este deporte. É unha auténtica pasada. Eu creo que deberíamos estar todos aquí moi orgullosos delo. Quique, como valoras a actualidade pensando e mirando por épocas anteriores túas? Lugo sempre foi un bastión importante en lo que al deporte se refiere. Evidentemente, afortunadamente, la sociedad ha mejorado muchísimo y la práctica del deporte pues también ha mejorado muchísimo y es muchísima gente, como se dijo aquí, la que lo hace. Te rodean a ti, ¿no? Que el fin de semana no paras de un sitio para otro. Bueno, yo creo que como todos que estamos aquí nos volcamos en las actividades deportivas, entre otras cosas, porque nos gusta, ¿no? Y también al margen de las obligaciones vamos, ¿no? Pero claro, hablar aquí de la época en la que yo practicaba deporte, donde nos cambiábamos las botas según salías o no del campo y se las dabas al compañero, a ver a los equipos hoy de niños como están perfectamente uniformados, con unas estructuras de equipo, como decía Manolo, perfectamente asentadas y con unos programas y unos monitores perfectamente cualificados para ello, evidentemente es un lujo que Lugo no puede desperdiciar y no puede desentenderse de él. Antes hablaba de que si había una cosa que me gustaba de esta tertulia es que más o menos todos vivimos el deporte desde el punto de vista o bien organizativo, o bien de directivo, o bien de responsabilidades. No sabemos lo que es el tema del deporte, sabemos el trabajo que hay que sacarlo para adelante, sabemos que pertenecemos a administraciones donde muchas veces la gente de la calle no entiende estos plazos que hay que respetar porque son los marca la ley, pero yo ya no como responsable político, sino como lucense, me siento tremendamente orgulloso de ir un día a las 9 de la mañana al campo de fútbol de Las Gándaras y ver a niños de 5 y 6 años jugando fútbol con ese frío, con esas heladas, lo cual es una satisfacción, evidentemente, que como lucense me enorgullece y espero que no solo continúe, sino que todavía se incremente y que se mejore. Lugo siempre fue un referente y estoy convencido que lo es, evidentemente, y lo seguirá siendo, ¿no? Sen dúbida, este ano houve varios campeonatos galegos de básquet e nacionais en Galiza. Eu creo que o ano que ven algún vai tocar por aquí. Que di, Jorge? Que dices al respecto? Pode que haya alguno por aquí el año que viene? Bueno, teremos que falar as tres administracións para ver se podemos traerlo, pero espero, hai que falar primeiro cos clubes. Hai que falar primeiro cos clubes e teño un equipo potente, ou por miña parte vou apostar por elo, sempre de categorías inferiores, claro. En vosso caso, Manolo? Creo que está máis que demostrado que por fin estes últimos anos hai unha sinerxia de colaboración entre as administracións. Unhas veces uns ponen máis, outras veces ponemos menos, pero bueno, o importante é que sempre estamos aí na maioría das presentacións, tanto Fren como Jorge como eu, creo que me darán a razón, coincidimos sempre, temos unha moi boa relación. Eso que fai é que realmente ese tipo de eventos e as propias competicións do día a día sallan adiante sin problema ningún. E no Pazo, Manolo, a espalda nin a diches, ni tampouco daréis a espalda.
tiraréis para diante co Pazo tamén. Na parte que podáis. Na parte que podáis tamén botaréis unha mão, non? Sí. Ese é un tema, bueno, en principio a instalación é da Diputación, bueno, sí, pero no momento, creo, pero bueno, habría que sentarse, eu creo que tanto, non solo a Xunta, senón, pois, o mellor o Concello, son cousas que nosotros tampouco a mellor somos as persoas para dar o toque final, por suposto, pero sí hai un exemplo que poño sempre, que a maior infraestructura deportiva que hai en Escalada témola na provincia de Lugo, vale? Que é o Rocódromo. Foi ao principio dicíamos isto non vai salir adiante e foi todo o contrario. Que pasa? Houve que facer proxectos, houve que sacar todos os pliegos, foi un proceso largo, pero aí está un exemplo entre as tres administracións do mellor rocódromo que ten España hoy para os seus deportistas. Entonces eu creo que as tres administracións, unha vez que se sentan, están abertas a todo. Jorge falaba do pabellón, da previsión dese pabellón esperado e necesitado en Lugo, que, bueno, pues eu, por parte da Xunta, pues xa está aí ese compromiso. Eu creo que as tres administracións entendémonos e apostamos polo deporte lucense, que é o principal. Tengo neste momento o compromiso de Manolo Cadramón como Xunta de Galicia para xuntarse os tres, o de Jorge tamén, e queda o do patrón, que sin dúbida escuitámoslo atentamente. Sí, bueno, o análisis do deporte lucense, falando de toda a provincia, pois a verdade é que é un orgullo para todos. E eu creo que tamén é unha parte importante a incorporación das mulleres ao deporte, non? Que vemos como MB ten equipo en primeira división, Ensino, ou como Burela consigue ter o mellor equipo do mundo de fútbol sala, e iso que fai é dun espello que mirarse a moitas nenas que queren practicar deporte e que cada vez o fan con máis igualdade e con todo o que nos queda por facer, pero eso é algo a destacar. Despois, con o Pazo e a colaboración entre administracións. Estes días, revisando, con que a instalación agora está cedida á Diputación, incluso quen licitou a obra no seu día foi a Xunta de Galiza, non só para pequenas cousas, aunque pequenas suman cerca de 1 millón de euros. Evidentemente, como é propiedade, ímolas asumir nós, pero para ese proxecto que falaba cambio de cuberta e mellora enerxética, a verdade é que para conseguir sacalo adiante nun prazo razonable, vamos ter que sentarnos a falar as administraciones. E aí, eu creo que cando este proxecto, entre proxecto, é un momento de pedir esa colaboración que esperamos que así sexa. E tamén, aí para que este Breogán xogando aí, tamén é importante financiar o club, que é unha parte importante, dende a Diputación tamén somos o máximo patrocinador, por tanto, tamén o sei que o Concello fixo un gran esforzo nos últimos anos en subir aí tal. Tamén eso é moi importante, pero estamos a falar do Pazo, pero evidentemente se non dotamos a Breogán con os medios necesarios para competir nunha liga tan dura como a CB, de nada serviría porque non teríamos o equipo aí na mellor liga do mundo. Pero sí habería esa colaboración entre as tres partes, non? Seguro. Lucenses, deportistas, sin dúbida ninguna, non? Entendo. O sería eso, non? Falando dun gran proxecto, como vos decía, para as pequenas cousas, non estamos a pedir esa colaboración, pero para a obra de gran calado... Eu falei, patrón, mira, eu falei con Rubén, falei con Quique e con máis persoas que se esta tertulia valía para voltar, se vostedes acceden no mes de marzo con algún plano para poder chegar a algún tipo de acordo de proxectos a medio e longo plazo, estaría o traballo feito. Eu non sei se para marzo é posible que podamos xuntarnos para valorar o que hai feito. Manolo, pode ser posible? Home, bueno, marzo cando que iráis, todo que seña sentarse a falar... Para deixar marzo. Sin problema, para eso non hai, estamos abertos sempre, hombre. Eso calquera, vamos, é como se queréis para outro tipo de iniciativas similares a estas, creo que estamos, calquera dos que estamos aquí, estamos abertos a... Moi ben, eu refirme con papeles na man, non? Jorge, no teu caso?
É o noso traballo, non é só no meu caso, no caso de todos. Entón, como non vamos a traballar xuntos, vamos por unha folla de ruta para que melloremos todos xuntos. Ao final do deporte non se pode politizar, porque todos coñecémonos. Entón, o deporte necesita de todos nós. Entón, pois mira, ao final temos que traballar xuntos e velar todos polo deporte lucense neste momento. Alfonso, no teu caso, entendo que tamén está vendose aquí unha boa comunión entre todos, non? Home, claro, tanto desde o clube como desde todas as institucións, pois o entendemento sempre leva a bon porto, co cual, canto máis sinerxia haxa entre as administracións, mellor para todos os clubes. Se me permites, vou a arrimar asco a miña sardiña cando Efrén falou do deporte femenino, que iso tamén hai que telo en conta, que moitas das instalacións que se están usando agora, e Jorge sabe ben, pois son tamén do deporte femenino, que me toca a min en primeira persoa o Club Deportivo Lugo Femenino, que quero que a xente coñeza a súa actividade, que están deixando todo o pabellón alto de Lugo por todo o norte de España. Dito queda. Quique, vémonos no mes de marzo, entón, pode ser? Yo sin ningún problema. Encantado de participar en este tipo de actividades y sobre todo pues es muy agradable porque más o menos los que estamos aquí nos vemos todos los días hablamos de este tema, todos los días surgen situaciones, problemas, posibles soluciones. Aquí nadie se cree que sabe más que nadie y eso es muy importante y la gente debía de saberlo. Todo el mundo sabe y todo el mundo tiene que aportar y cualquier cosa que surja, pues cada uno tiene su punto de vista, pero yo no sé qué tiene el deporte, que nosotros sí que tenemos una relación y nos unimos y yo creo que es muy beneficioso. Y al final, como decía Jorge, esto nosotros estamos trabajando cada uno dentro de nuestra parcela para la ciudadanía, ¿no? Y si vamos todos de la mano y vamos todos unidos, pues mejor que mejor. Y a las pruebas me remito y yo creo que es uno de los motivos fundamentales precisamente por la actividad deportiva tan grande que tiene esta ciudad. Es esa unión que existe, esos distintos planteamientos que tiene que haberlos, porque lógicamente cada uno piensa de una manera distinta, pero cuando surge un problema, aquí como Fuenteovejuna, todos a una. Y yo creo que es uno de los motivos fundamentales por ese gran nivel que tiene el deporte en nuestra ciudad, ¿no? Unha persoa que levaba tempo xa preocupada, que falei con ele moitas veces, é Rubén. Rubén, vémonos no mes de marzo? Eu se non morro daqui a logo, por suposto. No. Aí estaremos. No, ademais, eu creo que foi moi interesante esta tertulia, que todas as persoas que estamos aquí, pois tivemos contacto no seu momento de maior ou menor medida co deporte de base. E ligando un pouco o que se falou antes, eu creo que toda a sociedade lucense ten que agradecer a esas persoas que levan anos, incluso décadas, tirando de clubs, dedicándolle o seu esforzo, quitándolle tempo a súa familia, quitándolle tempo ao seu ocio, deixando cartos seus, para que haxa deporte de base nesta cidade, nesta provincia. Son auténticos héroes, non? Que eu creo que algún día pues, teremos incluso que facer unha homenaxe colectiva a todas esas persoas que tanto fixeron por esta cidade. É complicado, pero sí, é complicado poder facelo, pero vaya leva. Sí. Patrón do barco, que sin ti mariñeiros non estamos. En marzo podemos vernos todos con papeles e falar de outros sitios xa certas cousas. Sí, eu completamente encantado, porque ademais do tono que non é ficticio, porque é real, porque nos coñecemos e traballamos moitas veces man con man, agradecese a veces poder ter unha palestra como esta para poder explicar as cousas con calma e poder, bueno, porque hai outro tipo de medios ou a veces a propia actividade nos leva a outro ritmo e a verdade que falar, ter a oportunidade de explicar as cousas con pausa e con tempo para explicalo suficientemente ben, pois tamén se agradece eu pois unirme ao que decía Rubén, non? De verdade que as administracións, e neste caso a área de deporte da Diputación, pois podemos un gran esforzo por manter todo este entramado deportivo, de nada serviría todo o esforzo económico que facemos sin todas esas persoas que dedican tempo, diñeiro e dores de cabeza para manter eses clubes de base. En marzo co Breogán que está en ACB, seguro que esa temporada será moi boa, espero que seña moi boa. Falaremos tamén no mes de marzo entón coa proxección nova
queda unha pregunta que en todas as tertulias as fago, entón pido sempre o mesmo para todos. 10 xugadores na historia do Brogan. É pregunta obrigada. 10 xugadores na historia do Brogan. Podes decir todos os actuais ou da primeira época, mergullando ata agora. Dou a palabra, vou dar un pouco de tal. Empiezo por ti, Quique. Yo no voy a dar 10. Mentras Voy- pensen. Voy a dar 2. Voy a dar 2. Non me Para valen que- 10. No, voy a dar 2 porque evidentemente me lleva más el tema afectivo que el tema deportivo y tampoco quiero poner aquí pues en duda los valores de cualquier juego. Yo voy a dar 2, una de la época pasada y otra de la época reciente. Para mí Alfredo Pérez fue una persona que marcó un antes y un después en la historia del baloncesto lucense y por supuesto Manel Sánchez, que para mí fue el jugador más emblemático que en épocas actuales y en épocas recientes tuvo nuestro equipo de baloncesto. Fue jugador internacional, una producción. Al margen de eso, y pues hay muchísima gente. Yo admiré siempre a Tito Díaz, que para mí fue un referente también, a Suso Fernández, gente con la que yo de alguna manera evolucioné. Y cuando yo jugué en el Breogán, que aunque parezca mentira, también formé parte de la plantilla del Breogán Junior en aquella época, pues bueno, eran referentes que de alguna manera eran en los que te fijabas, ¿no? Pero, insisto, yo creo que Alfredo Pérez fue una persona que, claro, la mayoría de la gente probablemente no se acuerde de él, pero sí que marcó un hito, un antes y un después en el baloncesto lucense como jugadores, y después Manel Sánchez. Bueno, pues es que guardamos siempre los 10. Pero bueno, Manolo, de toda la historia del Breu, 10 que te hayan dejado más huella a ti. A min huella, ahora mismo podría dicirche, polo cariño que lles teño, posto que son gran amigo de seu pai. No, pois quédome con Quintela 1 e Quintela 2, lo siento, eso quédome con eles. E despois voume acordar dunha época antigua e vou a dicir por qué. Porque eu tiña aquí a nivel anecdótico que na década dos 70, seguramente que moitos dos que nos están escuitando non o saben, vale? Na provincia de Lugo só había 2 pabellóns que tuveran parqué. Vale, un deles era o pabellón municipal e outro, curiosamente, estaba aquí en Benquerencia ao lado da miña casa. Un pabellón construído, xa tiña accesibilidade aquela, tiña calefacción, tiña parqué, era algo impresionante. E ali, sendo nenos pequenos, pois os veciños de Benquerencia, de Barreiros, pois nos acercábamos a ver a Tito Díaz, Manel Sánchez, Suso Fernández, a Sacedo. E, bueno, no medio dunha lista que podía ser grande, pois teño que lembrar que non veo ali o meu jefe, José Ramón Letelas. Le mandamos un saludo desde aquí, que estará viéndolo. Jorge. Pois, a ver, vamos a ver. A mí o que sempre máis me gustou era Charlie Bell. De pequeno. Despois, bueno, en referencia a Manel Sánchez pola súa trayectoria, a súa historia e máis na cidade, máis vendo a suadeira que traes ti hoxe. Claro. Por proximidade os Quintela, porque, bueno, o maior os Quintela somos contemporáneos e o pequeno é contemporáneo do meu irmán e somos do mesmo barrio, entón son persoas que teño aprecio e bueno, hai que valoralos moito, e máis sendo de Lugo, estando xogando na división de honra, que é un referente para todos os cativos que están aquí. Logo gustame, bueno, Alfonso, e vou por empezar por os de aquí, Polait, Movirov, Dazan Musa, por favor. Dazan Musa, o MVP noso, moi importante. Lloguela, bueno, canto levo xa? Non sei. 7. Sergi García, Justin Robinson, bueno, y yo creo, ¿cuántos van? Ahora ya cumpliste. Ahora ya cumpliste. Naki, que terminó muy bien la temporada. Naki terminó muy bien la temporada. Bueno, se lo voy a poner difícil. Señor Alfonso, si no quieres nombrar nadie de la actualidad, no nombres. Simplemente sales para atrás y no hay problema ningún. Y braches, do Toro. Alfonso. Quedou colgada, Fernando. Sí. Quedou colgada a cobertura. Ahora. Eso que non se quería pronunciar. O teme que Alfonso lo quiere pronunciarse. Dispara. Que dispare, yo, decís. Sí.
Sí, pues fue la conexión se me fue en ese mismo momento. Yo te podría decir 30, Ricky. Sí. No, pero Pero con 10 nos llega. voy a empezar por, lógicamente, Alfredo Pérez. He pensado una cosa, Eh, Alfonso, si quieres montar un equipo, montámoslo. sí. Bases, escoltas, Bueno. aleros e pivos. O sea, que tres tantos, vamos a la veña. Pues mira, bases está claro, Tito Díaz y Tito Real. Escoltas, Perasovic, y ahora no me saldrá el nombre, de Fliston, que firma Fliston en Twitter, ¿cómo se Charlie llama? Bell. Charlie Bell. Charlie Bell. Charlie Eso. Bell. Aleros, bueno, y Manuel Sánchez, lógicamente. Por eso digo, van 5. Aleros, pues casi me quedaría con Garrido por sentimentalismo y tal, Juanfra Garrido. Y otro alero, pues a pesar de no haber triunfado mucho aquí, Al-Hussein. Y digo, perdón, Víctor Ángel. No, Víctor Ángel. Víctor Ángel. Poner a, sí. Y después de pivot, pues no me puedo olvidar de los dos Jimmys, Jimmy Allen y Jimmy Wright. Y me dejo a Tanaka Ver y me dejo a muchos jugadores. Y después, al final de todo, pues lógicamente, a mis queridos atléticos como son Sergi y Eric Quintela. Los que decía Jorge, pues lógicamente, y los que ya de los años que llevo en la directiva, pues tengo muchos, digamos, llámale amigos o lo que sea, pero una persona que ya no solo como jugador, sino como persona con la que sí que me quedo, repito, como persona, es Alex Dorca. Le tengo un especial cariño y que le mando de aquí un saludo, desde aquí un saludo, si nos ve, porque Seguro que sí. siempre que viene a Lugo, siempre quedamos, y Alex Dorca también. Y me dejo muchísimos en el tintero, Alfredo Aguado, es decir, muchos. Hay muchos. 10. Es por ahí. A Luis Chao, metes por aí. Luis Chao. Claro. Quedan moitos, quedan. Rubén. Pois eu vou dicir, primeiro, 3, polo aprecio co club, non, bueno, polo seu relación directa co club, evidentemente, os irmãos Quintela, por ser de Lugo, e un lucense adoptado como é Salvarco, que ademais aproveito para parabenizar pola súa nova responsabilidade. Me mata, también de Salva, me cago en 10, me mata si no te digo el Capi. Sí, más hoy que es para felicitarlo. Hai que parabenizarlo, ademais. Felicidades al Barco e tamén felicidades a Tito Díaz, que tenga a súa responsabilidade tamén. Felicidades aos dous, a Salvarco e a Tito Díaz, a ambos os dous. Efectivamente. Rubén, o ataque. E despois un quinteto que sería fantástico. Josep Gomis, con Charlie Bell, Danza Musa, David Davis e Mahalbasi. E quen defende? Debería xogar os 5. Rubén, quen defende aí? Quen defende aí? É un ataque. Son pistoleiros. Tamén pido disculpas a Jana Musa, que tamén, pero bueno, con la vorágine de todos los que dije, me olvidaba de... Meterse en ese lío es muy gordo, porque hay muchísimos jugadores que pasaron por aquí, muy buenos profesionales. Muy buenos profesionales. Yo por eso non me... Eu quero nombrar a un, quizás o máis antigo, a Bobby Fullerton. Aí tamén, sí. Onte vin un vídeo da final da Copa en Ferrol entre Manresa e Barcelona. Que xogo de pés tiña, como xiraba, bueno, unha máquina, 20 e pico puntos na final. Aguantou el do Manresa. Richard Thibodeau, que sí, foi o primeiro americano que tivo. Claro, Richard Thibodeau, que viña pensando que iba a unha gran cidade e cando chegou a Lugo quería dar a volta. E Randy Knoll. Sí. Randy Knoll foi o primeiro, el de Breogán, cuando Fullerton estaba en la casera, porque Fullerton llegó a Lugo a la casera, estaba en Breogán, sí. Pero, sí, Randy Knoll foi o segundo americano do Breogán. O primeiro foi un base, naquela época traer de Estados Unidos un base, era mucho. Es que pero os decatades que estamos rematando falando de baloncesto, relaxadillos e moi ben. Jorge, penso que Rubén tamén pola edade están falando do Pleistoceno, Claro, nos estamos remitiendo a época. Claro. Pero os decatades de eso. Nos 600. Aquela non éramos nin proxecto todavía. Era o Fullerton nos 600 sin asiento de adiante, porque non 600. Aparcaba na Plaza da Mañá.
Rigue, a ti que te gusta todo eso, tiene que haber alguna foto de lo que dice Alfonso. No, no, Porque no, yo, no. Te yo lo voy a contar recuerdo. una cosa. Antes de que me pidas eso, te voy a decir una cosa. La foto que tú me decías de tu Breogán ya Sí. está localizada. Esta semana la voy a subir. Bien, bien, bien. Así Continúa, continúa, continúa. Así me gusta, así me gusta. Continúa. No, no, una foto de esas, la de Bob Fullerton, que era un espectáculo, era un espectáculo. Lo mismo que era un espectáculo que 5 minutos antes de un partido faltase un jugador y no aparecía por ningún sitio. Os puedo contar un detalle, Es impensable. Y todo el pabellón y toda la directiva y todo el equipo, y falta Jimmy, falta Jimmy y tal, y no aparecía, Claro, 5 ya. minutos apareció. Claro, eran épocas distintas. Yo cuando nombré a Alfredo Pérez y a Manel Sánchez, al margen del tema afectivo, me fui al tema profesional, ¿no? Lo que bajo mi punto de vista supusieron para un inicio del Breogán en aquella época, que era la de Alfredo Pérez, y un Breogán de la actualidad que era Manel Sánchez, ¿no? Que de alguna manera, Sí, pero tanto una mira, cosa como la otra, tiraban del equipo. pero mira, Kiki, para xente Pero máis bueno, nova desta tertulia, vou no, contar unha anécdota, se non me mata Bo Fullerton. O partido contra Andorra, o último cuarto, estivemos ao teléfono e el púxose, cando faltaban 4 minutos, a rezar hasta que acabou el partido. Ele estaba vendo alá, en Estados Unidos, en Cincinnati, onde vive él, e rezando os últimos 4 minutos. sí, Primeiros xogadores da historia do Breogán, un deles, e resulta que no 2024 seguía ca impronta do Breogán e rezando desde alá, desde a súa terra. Dícese pronto esas cousas. A implicación É que que ten a cidade na xente que ven. algo ten o Breogán. Mira, sí, xente tiene. que veu xogar aquí e que está vivindo aquí, Cabezudo, Xavi Roca, é dicir, xente despois como Tribal James, como Musa, como tal, que siguen o Breogán como si, que encima son xogadores que estiveron un ano. Sí, sí, Porque non sí. falamos, pois, de xente, bueno, pois Cabezudo estou moitos anos, de xente de Alfredo Pérez, que viña do Bosco da, penso, non, Quique? Do Bosco da Sí, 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 do Bosco da Coruña, estiveron sí. moitos anos, pero é que tanto Musa como Tribal James tal, estiveron un ano aquí, eso, seguidores, pero 100% do Breogán. Eu penso que deixamos moito tempo xa o patrón para facer o seu dedo, non? Imos con ele, Fren. Sí, bueno, encantado. A verdade é que moitos nomes, pois, xa se dixeron. Eu, a miña xeneración, hai dous que marcaron completamente. Que, bueno, que xogaban ao baloncesto, íbamos ver, lembro que no colexio son de Sarria, pero nos levaron algún partido na época de Tanoca Ver, pois, a miña xeración marcou na Tanoca e Charlie Bell, que son dous xogadores que, bueno, que eran diferenciais e que, sin ser un especialista en baloncesto, pois ibas ao Pazo e vías xogar a esos xogadores e quédache, non? Ali marcado de neno eses dous xogadores. Pois, evidentemente, pois, Manel Sánchez e por o que significou, non? Ese xogador de Lugo que tuvo esa proxección, pois é imposible facer un 10 sin nombralo. Despois, claro, con Tito Díaz, pois falábamos o outro día no meu despacho, entrou el no organigrama do Breogán, casi cando entrei de deputado de deportes, entón, bueno, pois compartimos xa moitas reunións e moitas horas e dolores de cabeza e buscando solucións. Salva Arco, que, bueno, pois tamén antes con a Fundación Breogán e agora xa pois nese enlace que tamén vou ter moito trato con el, pero claro, Musa, ou que decir dos irmáns Quintela, non? Non se pode entender a época moderna do Breogán sin os dous Quintela, tanto por o que son na cancha como que son fora, non? Porque eu creo que, bueno, eu dos Quintela podo contar algunha anécdota que cando era concelleiro de Deportes en Sarria, pois todos os bravos, antes de que xogaran no Breogán, tiñamos unha petición de usar a pista do pabellón porque había e hai un campus de baloncesto e eles aproveitaban que había adestradores ali para vir facer técnica individual. Bueno, entón, claro, para chegar a eses niveles, pois tamén había ese traballo, non? Mentras no verán outros facían outras cousas, eles estaban adestrando e moi duro porque poden vir de primeira mão en Sarria. E, por lo tanto, bueno, pois
non sei xa tampouco dixen algo me a faltar, pero, bueno, ao falar de último sería moi doado decir outros que todos os que da época moderna, pois, claro, tocache vivilo de máis cerca e Naki, incluso, mira, o Jordan Sacco que foi e volveu, creo que é un xogador que tamén tuvo unha evolución importante e que sempre me gusta, porque independentemente do acertado que este, pois sempre pon moita garra e a mí esos xogadores gustanme e, bueno, non sei se non os contei, pero... Sí. Pois eu quería rematar agradecendo a presencia de todos vostedes, pero sobre todo a cercanía, a proximidade que tedes cara a algo en común, que é o baloncesto, o deporte en xeral, e o baloncesto neste intre. Quedaron claras moitas cousas das que falamos, hai certas cousas que xa se van realizar agora, outras antes de rematar o Bran, e os proxectos de verdad, como digo eu, os de longo tempo, en marzo verémoslo cos deberes seguro que feitos por todas as partes, porque a implicación é máxima entre todos vosotros. Escoitaremos ben a música, escoitaremos ben a Jacobo, veremos ben o Pazo, e moitas cousas máis xa no mes de setembro con un Breogán que un ano máis segue na Liga ACB. E ese é o mérito de toda a cidadanía e de vostedes, por moito que a xente diga, de vostedes tamén, de todos os que tirades do carro ano tras ano. Moitas gracias a todos, Rubén, moitas gracias por estar connosco. Moitas grazas a ti por o que precises, aquí estamos. Quique, unha apertiña moi, moi grande. Grazas. Igualmente para vosotros e un saludo para todos. Jorge, un placer e que vaya moi ben este fin de semana. Moitísimas grazas, grazas por invitarme e, como digo sempre, Lugo Deporte e o Deporte Orgullo Lucense, así que coidémonos entre todos. Así será. Cadramón, un placer moi grande. Igualmente, gracias por a que teñas moi iniciativa. boa noite e gracias polo apoio. Cadramón, gracias polo apoio, polo consenso e por tirar a reo entre todos. Moitas grazas. Gracias a todos. A seguir. Se intentará seguir nestas guerras. E que as cousas vayan, se non a mellor, con que estén como van agora, creo que é suficiente para tirar ben do carro. Para acabar, señor Alfonso. Dígame. Usted lo ha conseguido un año más. Sigue el equipo en ACB. Sigue el equipo en ACB. Usted es uno más. Así que las cosas sigan por ese camino. Y manda saludos a Salva, manda saludos a Tito. Enhorabuena a ambos, que sé que van a desarrollar un buen trabajo durante la temporada, seguro. Serán dados de tu parte. Muchas gracias y sabes que puedes contar conmigo para lo que desees. Muchas gracias, Alfonso. Y por último, outra vez en plan cariñoso, o noso patrón, Efrén, un placer entrar na túa casa que é o Pazo, falar de as goteiras que tiña, a chapa e pintura, como se dicen estos intres, e abordar entre todos con esta amabilidade, con este sentidiño, como digo eu, con esta claridade de ideas para chegar a bon porto. Efrén, vémonos en marzo, entón. Moitas grazas. Vémonos en marzo e solo unha puntualización. O Pazo é a casa de todos, a mí solo me toca xestionala nestes momentos, pero é a casa de todo o deporte, como non de todo o breoganismo. Por lo tanto, pois, nos vamos seguir traballando para que esa instalación sexa cada vez mellor. E por último, un saúdo a toda a xente que nos veu fora de Galiza, e sobre todo na zona de Vigo, Coruña e Ferrolterra, que aquí en Lugo siga habendo cosas moi boas para visitar día a día, fin de semana e campeonatos de todo tipo de deporte. Moitas gracias a todos, que teñades moi boa noite, e vémonos nos Pazos, en nos pabellóns. Boa noite. Venga, boa noite. Unha apertilla para todos. Chao.